Di Antonio Orozco. Digo, eu digo en presente, pero ahora xa non, porque para iso lle facemos esta homenaxe, porque falleceu. Vale, pois Xavi Pérez foi o descubridor, produtor, pianista de Antonio Orozco, entre outros cantantes coñecidos tamén. Era sobre todo moi boa persoa, sinxelo, tímido, moi solidario, incluso cos nenos enfermos de cáncer, os nenos infantiles. Un maestro virtuoso do piano, de raíces e sentimentos galegos, raíces que veñen das aldeas de Reguengo e Regada, os que son de aquí coñecen. Dita cardiopatía conxénita, que non tiña diagnosticado. Por diferentes motivos, bueno, pola mor da pandemia non se pudo facer antes, porque o nomeamento do parque xa fai uns anos que está, pero por mor, xa digo, de problemas de familiares e da pandemia non pudemos levar a cabo a inauguración e o descubrimento da placa, que ten un pequeno resumen da súa biografía. E apetéceme moitísimo lerlle algo que Antonio lle escribiu nese momento, algo corto, Antonio Orozco, vale? El escribiulle: ese día me quedé pensando que algunas personas jamás nos dejan, nunca se van por completo, aunque no estén. Su esencia queda, su voz se escucha, los sentimos sonreír. Algunas personas jamás nos dejan, son eternos. Me despertó la escandalera, esta vez venía de arriba. Ya sabes que esperar nunca fue su estilo, así que no esperó. A juzgar por el griterío se revelaba una gran sorpresa, pero no más que la mía, que iba intuyendo lo que se iría. Cuando se fue Rosario me llegué a sentir vacío. Después fue Ana y medio ciego me sentía. Cuando Antonio ni explicárselo podría. Pero ahora, hermano mío, medio coja, medio muerta, medio tonta y medio sorda está mi vida. E firmou Antonio Orozco. Sigue esto, pero non nos quero entreteñer moitísimo tempo. Se o queren leer, todavía está nas redes colgado. E voulle dar paso a Rebeca. Rebeca é a súa amiga da alma, desde os inicios da banda de Antonio Orozco e de Xavi Pérez, que era o produtor, como digo, teclista, pianista. Cada vez que viñan por Galicia, el era o que os levaba ao pulpo, a dormir a hotéis e todo, co cual era a súa amiga da alma, mellor ca ela, incluso lles vai a explicar un poquiño da súa vida. Rebeca. Vale. Buenas tardes. Tuve la gran suerte de que Xavi me escogiera como amiga y para mí fue todo un honor. Nos escogimos y nos entendíamos con una mirada. Xavi era un hombre sencillo, alegre y tímido, amigo de sus amigos, discreto tanto en su vida como en su profesión. Siempre que tocaba en Galicia, siempre se le presentaba como el único músico con sangre gallega. Presumía de sus orígenes gallegos paternos y llevaba Lobios en su corazón y por bandera. Contaba lo feliz que era de pequeño en sus veranos en Lobios. Hasta la comunión la hizo aquí, vestido de gallego. Así que hoy queríamos que Lobios tuviera un pedacito de él. Como músico y productor, como dijo Rosa, pues siempre supo estar en un segundo plano, sin pisar a ningún músico, sin pisar a ningún cantante. Aunque suena repetitivo, era un virtuoso del piano y sabía cuál era su sitio y era humilde y discreto hasta para eso. Alcanzó muchos logros, tal y como dijo Rosa, musicales. Incluso fue nominado a los Grammy por pedacitos de ti, por la producción. Y hasta en esa situación Xavi demostró la humildad que tenía y cedió al cantante su sitio para ir a la ceremonia. Actuó en el Madison Square Garden junto pues, a Alejandro Sanz, Luis Fonsi, Juanes y Alejandro Fernández. Hoy, donde estés, amigo, estarías mirándonos y sonriendo. Y dirías, vikinga, como él me llamaba, la que habéis liado. Pero tú te mereces todo y un lugar en Lobios, del que tanto presumías y tanto llevabas en tu corazón. El 17/11/2017 me robó un trozo de mi corazón y se la llevó. El 17/11/2017 me robó un trozo de su corazón para llevárselo. Pero bueno, siempre estará aquí. Y nada, solo decir que te queremos y que siempre tendrás un trocito de nuestro corazón. Gracias por tanto, Xavi, a cambio de nada. Evidentemente a música que sona o pianista el, poden ver que nunca piso cantante, pois eso, non necesita máis presentación. Plantamos un olivo, este olivo plantámolo en honra a el, é para que a súa memoria e a súa música perdure para sempre. Este olivo esperemos velo todos crecer, e eso, que a música perdure. O seu pai, e a alcaldesa se está por aí favor, porque ela foi a que prestou tamén a nomear este parque o nome de Xavi Pérez, que xa fai uns anos que está. Van a descubrir a placa, aí hai un pequeno resumen da súa vida, que non está todo porque non cabría. Vamos a descubrila. Moitísimas gracias a todos. Gustaríanos facer un audiovisual con toda a súa biografía no multiusos, pero como hai tantísimos actos neste mes, Antonio quería vir, pero xa sabedes como están a tope de traballo xa a banda. Algún momento será que veñan a ver o parque que lle dedicamos ao seu irmão, el defíneo como seu irmão. E si buscan en internet e poñen Xavi Pérez, productor pianista de Antonio Orozco, verán que a súa obra sigue estando aí, en a música que está soando, vale? Pois non sei que máis, algún día conmemoraremos un pouco máis con audiovisuais. Bueno, gracias, gracias. Gracias. Esta placa é, non é capaz de dicilo, pero é un cuadro como agradecemento ao Concello de Lobios, dende logo á alcaldesa que bueno, enseguida que se lle falou xa, se puxo a traballar para facelo. Estará no Concello como recordo, o sea que tamén gracias Mari Carmen e gracias a todos ustedes. Algún día celebraremos esto de outra maneira e veremos crecer este árbol. Salva está donando cousas do estudio a banda, ao Concello. Hai un piano pa que a xente, os nenos que queiran aprender a piano está aquí, na Escola de Música de Lobios. E a súa familia, o seu estudio en Rubí, en Barcelona. A intención é seguir con proxectos Xavi, seguir a obra que el empezou, darlle unha continuidade de algún xeito, pois o que el quería era axudar aos nenos infantiles con cancro. Bueno, pois intentaremos a familia levalo a cabo. Nada máis, moitísimas gracias por a atención e hasta mañá.